os protagonistas deste conto, que se titula Ata que nos poidamos abrazar, pois son un ourizo e unha tartaruga, que son moi bons amigos. Pero claro, nos tempos nos que estamos, pois non se poden abrazar. Porque este libro foi impreso neste ano, no 2021, cando xa levábamos moitos meses nos que non podíamos abrazarnos. Entón, están un pouco tristes, pero chega o amigo Moucho e dilles que hai moitos xeitos de demostrarlle a alguén que o queres, non? Podeslle lanzar bicos, ou podes facelo sorrir, ou podes cantarlle unha canción. Xeito de que mentras non poidamos abrazarnos, poidamos demostrar igual a xente que nos interesamos por ela.